Boas noites. Uns 1600 militantes do PSdeGpeSoe en Ourense están chamados a votar este domingo día 17 nas eleccións primarias, elexindo entre tres opcións para liderar a organización provincial durante os próximos anos. Telemiño ofrece esta noite, polo tanto, un debate entre esas tres alternativas para que teñan a oportunidade de explicarse públicamente diante dos militantes, pero tamén diante da sociedade en xeral. Serán 60 minutos de debate no que os eixos fundamentais serán a situación do partido e as alternativas que cada un deles proporá para dirixir a organización. Pero tamén teremos a oportunidade de escoitar os seus modelos programáticos para os retos que ten plantexados esta provincia. Vamos a presentar xa aos participantes precisamente neste debate. Son Noela Blanco, Noela, moi boas noites. Moi boa noite. Tambén está Pachi Vázquez, Pachi, moi boas noites. Boa noites Rafael Rodríguez Villarino, moi boas noites. Moi boa noite. Este é o debate sobre as primarias do PSOE na provincia de Urense. Comenzamos. Son eles, polo tanto, os protagonistas a partir de agora. O primeiro turno é para que os tres teñan a oportunidade de presentarse diante de vostedes. Don Rafael Rodríguez Villarino. Boa noite de novo. Son Rafael Rodríguez Villarino, alcalde de Amoeiro, profesor da Universidade de Vigo e, sobre todo, socialista. E presento a miña candidatura porque non me gusta como está o noso partido e quero cambiálo. Un partido que perde militancia polas liortas Perde militancia polo abandono das agrupacións e tamén pola percepción de que priman os intereses persoais por encima do proxecto social. Todo elo deu lugar, entre outras cousas, a unha perda de proxecto, a apatía ou incluso a resignación. E, ademais, a obtención dos peores resultados da nosa historia nos comicios autonómicos últimos. Sei o que hai que facer para cambiar este partido, para rexeneralo. E tamén sei o que non se pode volver a facer e xa puxemos en práctica en Amoeiro. Ali, en tan só 4 meses, e sin haber estado na oposición, pasamos da marginalidade ao goberno municipal e creamos unha administración pública socialista, moderna, recoñecible e recoñecida. Todo iso faremos en toda a provincia e confiamos en que a militancia nos preste o seu apoio, a súa voz, para que nunca máis volva a pasar o que tivemos hasta agora e recuperar a esperanza. Moitísimas gracias. Pachi Vázquez. Boas noites a todos, boas noites a Boa noite. eh, Antonio, Rafa, Noela. Quero empezar dándolle as gracias a Telemiño por permitirnos chegar a tanta xente. Quero darlle as gracias a todos os que en este momento nos están adicando un pouquinho do seu tempo. Eu son un militante socialista. Son un dos moitos homens e mulleres que adiquei unha gran parte da miña vida a este proxecto político que levamos traballado centos e centos de homens e mulleres por toda a provincia, defendendo con moita ilusión e dende fai moitos anos un proxecto político no que sempre creímos. Eu estou hoxe aquí porque quero representarlos a eles, quero representar moitas vidas e moito tempo de dedicación, e o máis importante, quero representar a ilusión que manteñemos viva moitos de nós e que non nos conformamos con tal e como están as situacións noso non é unha candidatura personal, que sí, é un grupo de traballo que eu definiría como un movimento participativo de acción política. Un movimento no que queremos conxugar a nosa experiencia, queremos conxugar a nosa ilusión. E definimos tres palabras que eu creo que nos explican magníficamente. Queremos crear o espacio común socialista donde temos que caber todos desde as distintas sensibilidades unindo a enerxía de todos os militantes para ser o que xa somos, pero con máis forza, unha alternativa real ao Partido Popular. Moitas gracias. Noela Blanco, por favor. Moi boa noite. Eu pertenzo a unha xeración a dos 80 que creceu ao amparo das políticas socialistas, pero que tamén tivo que loitar arreo contra os gobernos do Partido Popular. O fixemos nas rúas con o movimento do nunca máis e con non a guerra. Eso me fixo eh, implicarme activamente tamén en política e comezar a militar no Partido Socialista. Como ben sabedes, dende hai máis de dous anos son Deputada no parlamento de Galicia, son gracias a que vos me propusesteis mayoritariamente en todas las agrupaciones de esta provincia. Eh, en este camiño que emprendo como, como candidata a secretaría provincial, quero redoblar ese compromiso, máis a do ámbito institucional e trasladálo ao ámbito interno, ao ámbito orgánico do partido. O fago porque creo que se queremos obter solucións distintas, non podemos facer sempre o mesmo. Este partido necesita medrar o e que nos deixen renovarnos. Creo que é eh, necesario e por eso estamos en este proceso en donde solamente hai dous camiños, o do continuismo ou o de pasar página pa e mirar para o futuro. Moitas grazas. Gracias, gracias Noela, gracias Pache, gracias Rafael. Vamos a entrar precisamente agora no primeiro dos bloques de 15 minutos que vai sobre o diagnóstico de partido, razón en definitiva, para que se presentaran cada unha destas tres persoas que nos acompañan esta noite aquí. Interven en primeiro lugar Pachi Vázquez. Bueno, por moita gracias, Antonio. O Partido Socialista de Galicia en Ourense é a única alternativa real que ten o Partido Popular. O Partido Socialista está pasando momentos difíciles, pero que nadie olvide que somos realmente unha forza mayoritaria que aspira a gobernar e transformar esta provincia. Somos 17 alcaldes, gobernamos na maioría das cabeceiras de comarca. Somos 243 concelleiras e concelleiros espallados por toda a provincia. O sea que o partido en sí mismo ten unha inercia social moi importante, pero temos as nosas debilidades. Como é posible que tendo 243 militantes, só nos deixamos 1.500, perdón, 243 eh, concelleiros, só temos 1.500 militantes. Danse paradoxas que en algúns concellos temos alcaldía e non temos agrupación local. E danse paradoxas que en algúns concellos temos máis concelleiros que militantes. A principal debilidade que ten o Partido Socialista en Ourense non é llea as debilidades que sufriu o Partido Socialista en toda España e en toda Galicia quero recordar que a provincia de Lugo non, perdón, Galicia Galicia leva dous anos con unha xestora que foi fruto dunha fenda tremenda que tuvo o partido Lugo leva dous anos con unha xestora Pontevedra non, con seus problemas e Coruña tamén con unha xestora o partido en Ourense aguantou razonablemente estando aí, eu quero resaltar un detalle eu levo oito anos sin estar en ninguna dirección provincial Levo casi tres anos como militante de base. E o que veño a propoñer aquí agora é que non sabemos ben o que temos que facer para cambiar este partido, que é aproveitar que pasamos esa fenda a nivel nacional, a nivel galego, e que é un momento bo para recuperar crédito social, pero para ele o temos e sabemos donde están as nosas debilidades e donde están as nosas fortezas. Eu sinto-me orgulloso do Partido Socialista, pero entendo que agora é o momento de que conxuguemos toda a ilusión polo futuro con todas as experiencias que levamos tido hasta ahora. Moitas gracias. Noela Blanco. O Partido Socialista é un gran partido. Me sinto moi orgullosa, sempre o digo, de pertencer a él. Pero é certo que en estos últimos anos estivo ausente da vida política e da vida social desta provincia é un partido que está agora mesmo desestruturado no ámbito interno e que eso se está transmitindo á ciudadanía os resultados están aí. Somos a única provincia das catro galegas en donde está gobernando o Partido Popular, a única das sete cidades, grandes cidades, en donde o bastón de mando está tamén en mans dun goberno de dereita e creo que se si queremos solucións distintas, pois pues, temos que aprender a facer as cousas de outra maneira. O Parlamento de Galicia, o ser deputada, me permitiu afondar no conhecemento das agrupacións de todas as desta provincia e de saber cales son as súas necesidades para fortalecer este partido. Eh, estou moi preocupada e digo abiertamente porque queda moi pouco tempo para as eleccións municipais e creo que ten que ser unha prioridade para a próxima dirección provincial eh o fortalecer as candidaturas a nivel local eh o noso obxectivo ten que ser eh, acabar con esa red clientelar eh que se estende dende o pazo provincial por toda a provincia e para eso temos que fortalecer as pequenas agrupacións dándolle eh, apoio técnico e apoio xurídico tamén eh facendo sobre todo, eh unhas candidaturas que reflexen o sentir da sociedade ourensa. Cale o diagnóstico do partido que fai Rafael Rodríguez Villarino? Bueno, eu eh, nunca tive responsabilidades eh, na dirección do partido a nivel provincial, a diferencia dos meus compañeros, Pachi no seu momento, e bueno, nos últimos cinco anos Noela, que formou parte da, da dirección provincial, entón, pois pues, bueno, está claro que eles, nese sentido, pois, coñecen un pouco máis a calea realidade por as responsabilidades que tiveron. A mín agora deu-me esa oportunidade o andar precisamente nesta campaña. Nesta campaña estou me dirixindo a todas as agrupacións, estou vendo a unha realidade que pensei que se cinguía só a algúns puntos concretos, pero vamos a falar da realidade deste partido. Este partido non ten casa. Este partido agora mesmo está desestruturado, que aí podo coincidir co que decía Noela, pero hasta uns extremos que a xente non se pode imaginar. A situación de abandono de moitas agrupacións realmente é palpable, é unha queixa común, é dicir, que non están sentindo estas xudadas por ninguén, O mesmo pasa que a percepción da falta dun proxecto político, é dicir, ao preguntarlle a xente, bueno, vamos a ver hacia onde imos, pois a xente carece de horizontes, pero é que se si imos hacia atrás e eses horizontes tampouco existían. Eu mesmo desde a miña posición, nun alcaldía, é certo, non? Non estamos nunha posición tampouco marginal, pero é verdade que as poucas iniciativas ou moitas que houber a nivel de calquera lugar non teñen ou non tuveron eco nin resposta. Yo peor de iso non é que non tuveran eco nin resposta, sino que tampouco había unha contestación a porqué É dicir, podo presentar unha proposta, pode ser rexeitada, obviamente, pode ser aceptada, pero en todo caso que debería haber unha resposta, unha transparencia, unha participación que é o que a xente está demandando. A xente síntese esquecida e, sobre todo, a xente está farta de liordas. Non somos a candidatura, ademais, da integración. Estamos loitando por ela, estamos cada día unando a máis persoas nun proxecto común, a prova delo é que nos confluimos ca candidatura de sumando, e a máis compañeros e compañeras nun clamor que realmente existe, a que nos dicen, a que nos impulsan, a que nos dicen que isto cambie, que nada volva a ser igual. Eso é a nosa clave estamos traballando con ela con fe, con ilusión, de verdad, con moita con moita forza. Segundo turno de intervención, non sei se hai algo eh, a a cotar dunha bueno, das reflexións sí. que se se fixo, non un planteixolles. A... Si, sí. eu, pero, eu creo que é importante. Eh o primer, a primeira clave para un bo tratamento e un bo diagnóstico, non? Cando nos poñemos os que somos parte do partido, da parte da fora, como se acabásemos de chegar, ese xa non é un bon platexamento. Todos os que ¿A estamos... Me refiero a que todos os que estamos aquí temos unha parte de responsabilidade, porque hasta, hasta antes de ayer estuvemos todos xuntos nos mesmos proxectos, todos. É legítimo que a partir de agora queramos construir alternativas que non teñen por que ser iguales. Pero claro, eu non, eu non, a mí non me sorprende como está o partido, porque levo recorrido o partido desde fai 15 días, é ¿no? que sabíamos todos como estaba o partido. É que sabíamos das dificultades que tuvemos homens e mulleres que nos pateamos a provincia para facer candidaturas en todos os sitios. É que sabemos que hai 76 agrupacións e 92 concellos. As dificultades están aí. E creo que todos, todos, tuvemos un traballo moi intenso e de moita responsabilidade. Eso é o que pasou. A partir de aí, creo que a palabra que máis oímos todos, desde logo eu, Eu non oigo que mal estamos ou que dificultad temos. Eu oigo unídevos, xuntádevos, apoiádevos, confluide. Ese é o que oigo. E eu creo que sea a clave deste proxecto. Se si somos capaces de unirnos e tirar do carro todos os xuntos. Si no, la... É bueno, eh, eh, certo que eu pertencín á Executiva Provincial durante esta última etapa. Nunca escondín, tampouco escondín, nunca que dimitín da mesma porque tiña, creo que, fondas discrepancias coa maneira de entender non solamente a vida orgánica do partido e a cantidade de, de, de liortas que se estaban a producir senón tamén bueno por outras cuestións eh, en donde en donde creo, vamos, que non compartía ese modelo de partido que se estaba poniendo en marcha o fago con total transparencia y precisamente por eso me presento, porque creo, eh, non son unha persona de quedarme quieta, Rafa, son unha persona de actuar e levo moitos anos actuando, non coñezo as agrupacións porque estiven indo estas dúas semanas, as coñezo por o meu traballo de parlamentaria, esa é a etiqueta que quero que me poña a militancia, que valore o meu traballo, tanto se si é positivo como de maneira negativa, e eh, creo que efectivamente estamos nunha situación complicada, pero eh, eu quero ser optimista, eu quero tamén falar da nosa organización política no plano positivo, creo que eh, o podemos facer, que o fixo Pedro Sánchez a nivel federal e que o está facendo agora mesmo Gonzalo Caballero no ámbito a nivel nacional, recuperar eh, esa ilusión e esa fortaleza como organización política e xa remato eh, facendo un apuntamento, creo que moi importante e eu valoro moito o traballo que se está facendo dende as alcaldías pero eu tamén quero reivindicar o traballo de moitos compañeros e compañeiras que non ganan elección e non por eso son socialistas de segunda en esta provincia ser socialista segue tendo unha etiqueta e moitas veces se sufre acoso profesional e acoso personal por seles e para min e para eles todo o meu recoñecemento o sei sempre Gracias, si, sí, Rafael Si, sí, bueno, eh, quero comentar unha cousa <coughs> é necesario confluir, todos temos de verdade e responsabilidade en todo o que ocorre, pero hai distintos graos de responsabilidade. Non é o mesmo a responsabilidade dun militante de base, que a responsabilidade dunha persoa que este nunha dirección. Pero, se ese non é o problema, e, parte, ademais, nos temos que confluir, estou de acordo, todos temos que facelo e nos estamos demostrando. De feito, somos a única candidatura que conflue. E a experiencia de dous anos, é certo, non é la que é a experiencia, é certamente é os méritos é unha cousa que hai que acreditar co paso do tempo, pero eso de visitar as agrupacións era verdad, pero na miña non estiveches. Entón, non sei se habrá outras que lle pasaría o mesmo, e, lóxicamente, é unha cousa que hai que ter en conta, é dicir, cando se diga unha cousa hai que demostrala. Entón, nos temos todos un momento de traballo, eu no meu propio momento, no meu propio Concello, a pesares de que non formara parte De ninguna dirección provincial eu tomei iniciativas como todos sabedes. Unha das iniciativas que se tomaron no seu momento foi a de crear un movimento de defensa da de memoria histórica que nos levamos a todas as agrupacións datos sobre, as súas, sobre os seus componentes, sobre todas aquelas persoas que formaron parte da nosa historia, e non datos valeiros, nin datos de xeito, sino datos perfectamente estructurados para recuperar toda esa xente que temos esquecida, toda esa xente que é parte do noso partido e que deberíamos recoller e prestarlle atención que nunca lle demos. Por alusións, é certo, Rafa, eu non estive na túa agrupación, igual que tampouco estive nas eleccións autonómicas, posto que Eh, no teu concello, tanto no teu concello como en Carballiño, a cabeza de lista, non puido dar eh, un mítin. <coughs> Me imagino que os eh, aproveitarás para explicar por qué e por qué en esas eleccións autonómicas que efectivamente perdemos e que sacamos un mal resultado, solamente eh, se, se crucifica, por así decirlo, algúnas persoas e non falas de que houve compañeros e compañeiras e, e penso que ti mesmo que non fixeron a suficiente capacidade campaña electoral e que incluso houbo persoas que en aqueles días estaban máis ocupados por quitar do seu asento ao secretario xeral que por facer a Pedro Sánchez, sí, que por facer política e por sacar adiante unha alternativa potente contra o Partido Popular. Sí, por alusiós. Por alusiós, nada máis, moi breve, non? Vamos a ver, eh, cando dís que non pudo alguén facer un mítin, terás que preguntar a Dirección Provincial, non o meu Concello, eso desde logo, porque o Concello non é que decide quem vai a facer un mítin. Eso por un lado. Por outra parte, simplemente unha cousa, non podemos estar instalados no rencor, non podemos estar instalados no pasado, hai que presentar proxectos. Eu eh, entendo eh, o teu mensaxe de pasar página e, ademais, comparto, simplemente deberías aplicálo. É dicir, fala do teu proxecto, sí. presenta os demais, e todos tenemos a oportunidade de saber que horizonte nos espera. Sí. Aclarado e respondido. Bueno, sí. Es Eu, os dous compañeros, eh, que saben que sinto unha profunda, un profundo respeto, creo que calquera dos dous ten unha maneira de unir bastante rara, non? Eu esta non, non vexo que se maneiras de unir moito, non? Eu vos digo desde o cariño e desde a proximidade. Mira, eh, se si nos nos dedicamos a en este momento que nos está vendo a ciudadanía, que nos están vendo os nosos militantes, a pasar facturas do pasado, eu creo que non, non, nos leva a ningún sitio. Eu teñemos que temos que falar do que están esperando de nós aí fora, que que sexamos capaces de colmatar, de unir, de cerrar, para ser dentro fortes e gañar fora para cambiar esta provincia. Eu, polo tanto, non sei se estuveches no meeting ni non estuveches. Eh, Noela, ti fuches unha candidata que fixeches unha campaña boa. Fuches unha candidata que tuveches unhos resultados que son os que son, porque nin son de Noela, nin son non de Noela. Estamos todos aí. Se si non interiorizamos que o Partido Socialista somos todos no bueno no malo, mal camiño temos. E tamén remato. Eu que teño canas e alguna edad, eu xa pasei a fase dos dogmas, dos vos e dos malos, dos listos e dos tontos, dos socialistas máis e socialistas menos. Facemos falta todos, cabemos todos. Eu creo que hai que tirar por aí. Debate de primarias Eh, si, sí, non tenho Administramos o tempo que dispomos Pero eso si, sí, pido lle absoluta eh, sí, brevidade na intervención Si, moi rapidamente Pasar página e tamén abandonar o personalismo E actuar como unha equipa Si ganamos, ganamos todos E se si perdemos, perdemos todos Algúnha aportación máis? Eh, simplemente si, ¿no? abogar sí. por a integración Estou de acordo cos meus compañeros nese sentido Todos temos que integrarnos E por eso digo, olvidemos o pasado Centrémonos nos proxectos que quera xente escoitar eu veño aquí a presentar o meu proxecto e espero que os demais falen o mesmo. Precisamente, falando de proxectos, segundo bloque neste debate en Telemiño sobre as primarias do PSOE. Tres propostas, tres fórmulas, tres persoas que representan uns ideais. Cales son? Vamos a entrar precisamente agora nese modelo de partido, nas ideas que teñen para ese PSOE de futuro. Comeza os turnos de intervención, Noela Blanco meu é un proxecto fondamente galeguista, feminista, ecoloxista e, sobre todo, un proxecto de esquerdas. Cando falo de pasar pásina, o fago tamén referíndome a, a, a pasar esa pásina da vergoñenta abstención do Partido Popular a nivel federal, que troux unhas consecuencias gravísimas para o partido. Durante estes días vimos como moitos mozos e mozas se alonsaron por esa decisión que se tomou e vin a moitos compañeros que levan moitos anos militando en esta organización política que estaban muy preocupados y que estaban muy disgustados con esa decisión, con esa ruptura. dos valores socialistas que se produzo cando dicemos abstención ao Partido Popular. Eh, eu creo en un partido aberto á mocidade, creo que temos que ter eh, moita máis presenza nas plataformas cidadás. Eu estive durante estes últimos anos na plataforma Centro de Persoas con Discapacidade de Ourense, estive na do Ateneo tamén e notei eh, unha presenza feble do partido. Creo que é necesario que incrementemos esa presenza, que abramos tamén as portas das nosas sedes e algúnas das, das miñas propostas das que presentei estos días é a rendición de contas. A mí me parece fundamental que os cargos orgánicos e os cargos institucionales eh, nos amosemos de cara a militancia e tamén a ciudadanía para que fiscalicen a nosa actuación, para que incluso enriquezcan as nosas propostas e coñezan tamén é o traballo que facemos nas diferentes institucións. Hai que reforzar esa unidade coas juventudes socialistas de Galicia que non son eh, o futuro senón o presente desta sociedade e o teñen que ser tamén desta organización política e, por suposto, reforzar eh, as inercias eh, coas organizacións irmás, coa UCT, con Unións Agrarias, creo que é fundamental ese enlace e, por suposto, eh, algo no que creo profundamente que é eh, en revitalizar esa estructura eh, esa estructura territorial que son as comarcas para o cal, cando se xa secretaria provincial, pues, pois en marcha unha asamblea de militantes en donde se fale da peculiaridade e dos problemas en concreto que hai en cada unha das comarcas desta provincia. Moitísimas gracias, Rafael Rodríguez Villarín. Sí, o modelo de partido que eu presento é un modelo consistente, un modelo ademais que está plasmado nun documento, un documento que é o documento que enseño agora, é o Libres e Militantes. Este documento é precisamente o que nos serviu, entre outras cousas, para cando quixemos chegar a un momento en que podermos compartilo cos demais, pudéramos confluir con outras forzas políticas do mesmo espectro, porque compartíamos básicamente, o mesmo xeito de facer as cousas. Neste proxecto nos presentamos unha estructura por fin clara para o que é toda a provincia a nivel orgánico, con artellada en tres partes, unha parte eh, puramente orgánica, que as secretarías clásicas, tradicionais, a de organización, a de acción electoral, a de municipal. Temos despois unha segunda parte onde están incluídas todas as seccións sectoriais, onde irían todos aqueles elementos desde a xustiza, educación, mocidade, toda, toda a parte que cubriríamos o espectro político, e pasaríamos despois a unha segunda parte onde teríamos, perdón, a terceira parte onde estarían representadas a partes xeográficas comarcas. Non? Todo ello estaría integrado, ademais, con secretarías transversais, como é a de Igualdade, que ten que afectar o que é todo o entramado do partido, e a de Comunicación, que é moi importante tamén. Ao mesmo tempo, teríamos unha parte que onde sería o Comité de Ética, a Llea e todo o demais, e teríamos todo perfectamente ensamblado e estructurado. Pero o importante non é iso. Iso é necesario, ese é o modo de funcionar, pero o máis importante é ter moi claro cal é o fin. E ao fin que temos é o de facer máis e menos que o seguinte, o que leva esperando esta provincia desde toda a súa historia, lle devolver a deputación, devolver a deputación ao povo, cousa que nunca tivo. Nos vamos ademais a facer algo que tamén nunca se fixou neste partido e vamos facer que de verdade, de verdade a xente poda collecerse e falar entre sí. Vamos crear por primeira vez na historia do partido unha conferencia política en Ourense. Non chegamos, ten razón Pachi, somos poucos militantes, non chegamos aos 1.600, pero 1.600 militantes que se coñecen de referencias, moitos deles non se coñecen en absoluto. Non o so que vamos a facer é que eses militantes conflúan, se vexan, e ademais, nese, nese encontro que xa está previsto para maio do ano que ven, van a presentarse experiencias piloto, en modelos de exemplo para levar aos part... todo o partido en cada unha das agrupacións, e vamos a impulsar esa forza, esas gañas que ten ahora mesmo o partido de sair adiante. E ademais, finalmente, vamos a levar a cabo o primeiro foro social por o cambio en Ourense. Unha provincia que carece de plan estratégico. Unha provincia que, ademais, non ten nestes momentos tan pouco ilusión e que está anestesiada. Vamos a trasladar a ciudadanía, tamén, con o seu modelo de partido, cales son as ilusións e as esperanzas. Escoitamos agora o modelo de partido de Pachi Vázquez. Por moitas gracias. Eu tamén levo recorrido estes días, estes días, estes anos, moito tempo. Levo recorrido as agrupacións. 2.000, casi 600 militantes, Hombre, non digo que sei o nombre de casi todos, pero casi. E cando sabes o nombre é porque estás con eles, convives, escoitas. Eu, eh, a mellor o tempo, te fai ser un pouco máis humilde e creo que eles son os que teñen que ir perfilando o modelo de partido que queren. E cando, ademais de falar escoitas, o primeiro que me din no novo modelo de partido, a min, en todos os sitios, non hai modelo de partido se non hai unidade. Non hai modelo de partido se non hai convivencia. Non hai modelo de partido se non hai respeto entre os militantes. Por lo tanto, o primeiro paso para construir un modelo de partido é facelo desde o respeto entre nós mesmos. Nos últimos tempos, o decía Noela, vivimos tempos moi convulsos, en todos os sitios, onde pasaron cousas moi feas, pero en todos os sitios. Entón, o primeiro modelo de partido hai que volver a cementar esta organización desde o respeto mutuo. E cando teñamos respeto mutuo entre todos nós en cada agrupación, entramos na segunda fase. A fase que é empezar a casa por abaixo é que non somos un partido sólido se si só estamos nos 76 concellos de 92. Se si en moitos dos 76 non temos representación institucional. Por lo tanto, vamos a empezar con un primeiro objetivo que eu si me plantexo. Que no horizonte dun ano consigamos que no 92 concellos haxa agrupacións locais. Porque, dicía Noela tamén, e creo que a Rafa, que dentro de nada, dentro de tres meses, falta un ano para as eleccións municipais. E se non temos unha estrutura política en cada concello, non acabamos o segundo objetivo, que é chegar a ter candidaturas sólidas e solventes nos 92 concellos. E cando temos candidaturas nos 92 concellos, o objetivo da acadar a diputación é moito máis doado polas circunscriciós electorales. Calea a gran debilidade que temos como organización política, que perdimos nos últimos anos. O Partido Socialista, que era un partido do 40%, participaba en todos os movimientos veciñais, en todos os movimientos culturais, en todos os movimientos deportivos, pero fomos de alguna maneira, apartando dese modelo social. E o traballo do Partido Socialista, dende fai 140 anos, porque... A veces todos creemos que estamos inventando o socialismo. O socialismo ben inventado desde fai moito tempo, non? A clave estuvo sempre en cando tuvemos permeabilidade ca sociedade. Cando non hai un problema, o primeiro que chegue é un socialista. Cando hai un, un unha ilusión, o primeiro que chegue é un socialista. Esa política de proximidade que é onde temos que participar. Por lo tanto, o partido será forte se si entramos na sociedade e deixamos que a sociedade entre en nos. Se si blindamos as casas, Se si blindamos os censos e se si nos dedicamos a liotas internas, non. Eu esta é unha fórmula mm, probablemente máis eh, razonable, máis pragmática, pero que estou seguro que daría moi bo resultado. Segundo turno, novas intervencións. Sí, Noela. A ver, eu, mm, eu creo na unidade e na integración, por suposto que sí, pero novas maneiras de facer política implican tamén en mm, pos pasar pasina en como se intentou facer eso ata o de agora, non? Eh, se si unimos mm, grupos, por así decirlo, é unha unión feble, é unha unión eh, en base, en moitos casos, a intereses personais. Eu quero a unión co voto libre da militancia, é a unión que quero eu, é a integración de todos e cada un dos militantes, porque non podemos esquecer, compañeros, que se si, si facemos primarias temos que demostrar que realmente cremos en ela e que cada persoa, cada militante do PSDG é libre e é dono solamente de un voto do seu voto, cal esa unidade e esa fortaleza se consigue en base a militancia, non en pactos que ao final acaban derivando en outros grupos e en máis división e máis subdivisións. Creo que modernizar a organización política é tamén entender a política orgánica dunha maneira distinta a como vimos facendo a toda agora. Bueno, eu, a verdade, Noela, eh, con todos os respetos, non se pode dicir unha cousa e facer a contraria non se pode ademais atacar xustamente o que estás defendendo. É dicir, cando nos estamos falando de unidade e integración, non se pode discutir a unidade e a integración. É dicir que é mala, porque a unidade e a integración ten que facerse cando existen cousas comuns, se non pode unha persoa que é incapaz de unirse a ninguén, decir que vai predicar ca unidade eu convídote e vas convido vosos dous e desde este mesmo instante planteo a que nos este vendo que é preciso que nos unamos e podemos nos unir en calquera momento non cando diga unha persoa ou cando lle pareza se nos vamos a unir despois Por que problema hai en unirse antes e confluimos? O problema é cando non confluimos. O problema é cando, de verdade, eu invitaríate tamén a que cumpras o de pasar páxina, porque parece que non dá salido dun bucle no que constantemente hai que pasar páxina e non chevese avanzar un programa político. Un programa político que eu coincido con Pache e que contar que a militancia pase calo para diante, pero antes de contar que a militancia, que telo tamén. Eu non vexe o programa político. Eu digo, este é un programa político. Por que non vamos a enriquecer o caso aportación dos demais Faltaría máis. Pero de entrada hai que ter un programa político. Sí. Moi teño, bueno, por, por alusións, directos... hai un programa político, de feito, eh, o presentei cando ainda non rematou a fase de abais, hai un decálogo e máis, está aberto a militancia, sí, pero está aberto a militancia precisamente porque creo que a unión e integración se fai tamén unindo as propostas que ten en cada un dos militantes, non os grupos, repito, cada un dos militantes que son os que votan de maneira individual en este proceso e por eso eh, abrí unha página web en donde me poden facer chegar eh, eh aquelas cuestións que consideren importantes. Non somente eso, Rafa, é que o levo facendo durante estes dous últimos anos percorrendo as agrupacións. O fago tamén estes días en donde sigo recollendo a Chegas, así que, por favor, non faltes a verdade cando dís eh, que eu eh, digo que non creo na unión e na integración, porque sí que creo, que pase que, eh, pois, pues quero facelo dunha maneira distinta a como queres facer. Non me esquece, non me esquece. <laughs> sí. sí. no, digo que creenela, pero non no. a practica. Pachi sí. Vázquez. Bueno, eh... <laughs> cando se dicen cousas hai que, hai que apuntalas. Rafa acaba de dicir unha cousa que propón unha unidade, que propón que nos unamos incluso antes. Eh, as propostas de unidade sempre teñen unha doble cara, non? A miña pregunta, que leva tamén unha resposta. Nos propoñemos unha unidade, pero cantos de nós, dos que estamos aquí, estamos dispostos a renunciar a ser o secretario para que haxa unha unidade. Porque se a unidade é unidevos todos a min, esa é unha de unidade. Eu acepto o reto. Eu, se nos unimos os tres, eu xa me retiro ahora mesmo. Eu xa me retiro ahora mesmo. A unidade, de verdade, é cando decimos, veña, vamos a unirnos. Pero non é unirvos todos a min e esa unidade. Non, esa é a túa unidade. Pero eu digo, se somos generosos, se sabemos que temos que confluir, queremos facer un esforzo de ir ao elementos de confluencia, de ir a elementos de unidade real, de buscar o que nos une e apartar o que nos separa. Eu creo firmemente en esa unidade. E digo aquí, Noela, eu digo aquí, Rafa, se somos capaces de sentarnos, o primeiro que retira a súa candidatura son eu. Ese guante está lanzado. Uh -huh. Sí, eu, eu querría simplemente, vale. simplemente preguntarlle unha cousa a Pachi, unha pregunta moi, moi sinxela. Confías neste partido? Absolutamente. Ben, e entón, Eh, nos explicar o paso que das cando confiar neste partido a presentar unha candidatura despois de tantos anos en que estuveches fora dela, cando outras persoas levamos anos e anos loitando e presentámonos por primeira vez, que é o caso de Noela, caso meu, caso de Álvaro, cando estaba, e decidimos ir adiante cun novo modelo e un novo xeito de facer as cousas. Pero vamos a ver, eh, eu entendo que para ti a confianza en este partido é que os que levamos toda unha vida dedicada, por exemplo, o 80% dos militantes da provincia que creo que a maioría de todos levamos máis de 15 anos militando a estadística, ti desentendes que pa que un proxecto teña futuro, os que levamos toda a vida ou máis de 15 anos temos que salir do medio. Non, non, pregunto no, se si confías. Non, pero esa é a pregunta no, que xe fago, no, que, no, que ti te... me dices. Non, si pregunto se si No futuro, xe digo, oiga, o futuro somos os militantes. Unha das claves do socialismo é a nosa igualdad de dereitos e deberes. E se si mañá un señor de 80 anos, remato, se sí, si de 80 anos dice que quere ser secretario xeral, lexíticamente temos que escoitarlo a él. Sí. Por lo tanto, non prediquemos procesos de igualdad, pero pois, a igualdad é que este eu, pero que os que xa estuvexedes non estedes. Pachi, eu non dubido do teu compromiso con este partido nin do que le vas traballado a prol del nin a prol da ciudadanía nos cargos institucionais que ti veches. Simplemente penso que este non é o teu momento político. Oh, te bom, teño teño. E non porque leves e non porque leves moito tempo nin teñas unha certa eh, idade. Non se trata de eso. É que creo que fuches absolutamente todo e non creo que agora podas aportar eh, pois, nin a ilusión, nin moitas cuestións de modernización desta organización política. Eu, se si quisera confluir con outra persoa. Faría o que teño feito sempre con toda a transparencia e naturalidade que poñerme ao lado da persoa a que quero apoyar e por iso eu quero ser secretaria provincial e repito, soamente hai dúas vías a de seguir anclados no pasado a de mirar para diante Respondido, foi aludido directamente Pache. Sí, eh, sí. agora sí, sí. mesmo, Rafael, non me olvido. non, sí. Noela, eu... Muy breve, eh? Sí, no, brevísimo, brevísimo. Mira, Noela, eu, eu entendo que eh, todos na vida temos momentos en que creemos que eh, temos a exclusividade do futuro. Eh, hai unhas edades nas que a xente cree que as ilusións solo son dereito de cando tes poucos anos. Co tempo descubrirá, Noela, que a ilusión non vai vinculada nin á edade, nin a nada, vai vinculada as túas propias ilusións. Eu creo que teño unha ilusión no, no. lexítima que veño a plantexar aquí. Rematamos. Que, por certo, os militantes dirán, pois pues, eu xeo, pois non. Rematamos este bloque, sí. Nada, eu só lle digo aos meus compañeros, neste caso a Pachi e a Noela, Dígonos a todos nós que debemos fechar de estar, non temos que estar xa simplemente recordando o pasado en hortas, temos que empezar a presentar proxectos, quedanos pouco tempo de programa creo que no seguinte punto se vai a tratar eso presentemos proxectos que é o que estamos desexando, e digo, non proxectos de página web, nin proxectos de folletos, ni tal, vamos presentar proxectos serios, e presentemos de verdade a xente que temos no outro lado, que algúns son cidadáns e outros son militantes, que é o que queremos facer. Bueno, debate das primarias do PSTK PSOE en Ourense. Estamos aquí en Telemiño, vamos a facer un pequeno alto para a publicidade, voltamos de seguida para seguir escoitando as tres propostas para liderar o PSOE Provincial.